O Concello de Barbadás presenta un fin de semana cultural e gastronómico. Por unha parte está o concurso de pinchos Barbadás Abocados. Con formatos semellantes a nos anteriores, onde vamos a poder degustar as propostas gastronómicas que nos ofrecen os nosos hosteleiros e hosteleiras. Por primeira vez neste concurso van a participar un hosteleiro do pobo de Piñor e outro unha hosteleira do pobo de Barbadás, o que nos dá pois gran satisfacción de que se vayan unindo a este concurso para que non este centrado únicamente aquí na Avenida de Celanova. Teremos un xurado profesional e un xurado popular que serán os que escollan o primeiro e o segundo premio de xurado profesional e xurado popular. Todas as persoas que participen nesa votación do xurado popular van a entrar a formar parte dun sorteo que son distintos obsequios que van a donar este ano tamén como algo novidoso todos os hosteleiros e hosteleiras. Xunto co concurso de pinchos terá lugar o Festival de Charangas, que tras o éxito acadado na súa primeira edición, repite. Consiste en dous días, o primeiro día serían dúas charangas amplificadas tipo street band, que serían a Fuego e a Europa, que darían un pase ao lado da rotonda, e o segundo día sería máis pasarrúas, serían catro charangas de tipo acústico, entre as que se encontran a charanga BBB, a Bicolla, a Sorcha e os Caliqueños. As dúas propostas garanten un fin de semana de actividade cultural e gastronómica en Barbadás. Quero reseñar que son dous eventos que van unidos e que ten unha finalidade precisamente, que se acoplen un ao outro de xeito que haxa unha maior mobilidade, unha maior dinamización, unha maior alegría, unha maior alegría incluso para que precisamente os veciños e veciñas, as persoas que veñan da nosa contorna, disfruten máis da realidade de Barbadás, da realidade da Valenza tamén. En este caso, como ela tamén decía, están participando xa restaurantes, cafeterías do rural, o cal é unha alegría moi, moi grande porque precisamente queremos que se incorporen e se coñeza toda esa realidade gastronómica do noso concello.